Os días 10 e 11 de febreiro están reservados pro caldo de osos. Taboada prepara a súa cita coa gastronomía e a cultura popular cun esquema similar ao doutros anos, nos que o Concello e os colectivos sociais e culturais colaboran para que a vila sexa o atractivo da provincia nestas datas nas que se rende homenaxe a un plato tan senlleiro. Todos os públicos terán actividades específicas desta volta. Os actos son algo un pouco continuistas con respecto a outros anos, pero, bueno, hai algunhas novedades. Por exemplo, no que se refiere ao sábado, o que organiza a Asociación Marrao en Xebre, a parte do que é o festoso, a ruta oso vitivinícola e todo eso, van a ter tamén un festoso infantil con actividades para os nenos pola tarde. E despois, bueno, o resto este ano, pois, como incorporan en vez de unha charanga un grupo regionais para acompañar a ruta oso vitivinícola, e despois, bueno, pois teñen o concerto arriba cunha cea tamén, que este ano, pois, é unha cousa nova tamén. O domingo, día 11 de febreiro, será o día grande do caldo de osos, no que o mercado de artesanía e produtos do porco se fará protagonista de mañá xunto cos habituais actos culturais. Imos, como sempre, a apertura da feira, despois, bueno, pois un pasacalles co Asociación Cultural Os Rechouchíos, despois tiremos o pregón, despois a degustación gratuita do caldo de osos, e despois pola tarde actúan a Asociación Cultural os de aquí tamén, e despois volve a actuar a banda, que tamén actúa, dará un concerto ao mediodía. Pola tarde tamén, despois, haberá a partir das 8 da tarde, hai a degustación gratuita de produtos todos aquí da zona, de carne, produtos tamén relacionados todos co porco e todo isto. Actuará unha charanga Ardores de Lalín, e despois pola noite pois hai a Orquesta Gran Parada, non? Pero, bueno, a maiores destes actos vai haber, contando en colaboración co Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra, pois vamos a organizar o fin de semana, tanto o sábado como o domingo, a partir das 4:30, o que se organizou xa no Brao, que era unha ruta polas iglesias de Taboada. O roteiro polo románico comezará ás 4:30 da tarde diante do Concello, dende onde partirá a excursión cun guía especializado. Trátase de encher de contido e ofrecer un atractivo máis a unha festa gastronómica que chega á súa 27ª edición. Vaise facer unha concentración de coches antigos, que contamos aí ca colaboración de dous rapaces, de Ángel de Vilela e outro aquí tamén de Taboada, que tamén están colaborando na concentración de coches clásicos. E estamos concretando tamén unha demostración de traballos de esculturas en madeira, con xente que se dedica a isto con motosierras, para dar un poquinho máis de aliciente durante todo o día, tanto pola mañá como pola tarde. Múltiples plans e un motor principal que é o caldo de osos que ofrecen os restaurantes e tamén o Concello nunha degustación de balde. Garabanzos, pataca e carne de porco son a base, con outros aderezos que se quedan para cada cociñeiro neste prato tan senlleiro. O caldo de osos é que a xente veña a Taboada non só por isto, sino sobre todo polo caldo de osos, e que disfrute da festa e do plato e do menú, non? 27 anos xa, porque é un plato que se lembra de sempre. Sí, bueno, isto é a historia do plato é moi antigua, pasa moitísimo máis anterior dos 27 anos, non? Este é un plato, como dicíamos, típico que se fai sempre o día da parta dos porcos, en todas as casas sigue sendo un pouco, é un motivo un pouco de unha xuntanza familiar e festiva. Como dicíamos, é un plato que os ingredientes que se fai só se fai na zona de Taboada, aunque despois na zona dos alrededores hai outras derivacións, pero, bueno, como se fai eso, só se fai na zona de Taboada, e como ben dicía, esta é unha tradición moi antigua, no cal se tiña un pouco como unha xuntanza familiar e a mesmo festiva que era a parta dos porcos.